Arrancamos terceira semana de debates electorais aquí en Canal Rías Baixas. Este a noite que dedicamos ao Concello de Meis. Xa temos aquí no plató do Contrastes as candidatas do Partido Popular, do Partido Socialista e o candidato do BNG para expoñernos as súas propostas. De contado, Contrastes Meis en Canal Rías Baixas. Que tal, saúdos? Noite de luns, seguimos a polo oitavo Contrastes en clave electoral camiño dese 28 de maio. Hoxe é a quenda do Concello de Meis. Nas redes sociais poden participar vostedes dende a casa empregando o cancelo Contrastes Meis. Imos xa a presentarlles os candidatos que asisten esta noite a este debate electoral. A candidata do Partido Popular, Marta Lucio, moi boa noite. Moi boa noite. Candidata á reelección polo Partido Socialista, Marta Giraldez, moi boa noite. Boa noite. E completa este debate do Concello de Meis o candidato do Bloque Nacionalista Galego, Xoán Manuel Vázquez. Moi boa noite. Hola, boa noite. Benvidos os tres ao seu debate electoral, o debate que dedicamos ao seu Concello, o Concello de Meis, onde precisamente marchamos de contado coa nosa compañeira Uxia Vidal na procura de máis datos. Meis é o concello máis extenso do Salnés, ocupa unha superficie de case 52 km². Con todo, segue a ser o menos poboado da comarca. O municipio segue perdendo poboación, situándose agora mesmo nos 4.735 habitantes. No 2019, o Partido Popular perdeu a maioría absoluta da que viña gozando nos últimos mandatos. Os populares mantiveronse como a forza máis votada, con 5 concelleiros, logo de sumar 1.345 votos. O PSDG contou coa confianza de 1.184 veciños, empatando en número de representantes co PP. Por último, o BNG, que con 276 apoios mantívose cunha única acta. A participación aumentou en 5 puntos, acadando o 75%. Con estes resultados poñíase fin á etapa de José Luís Pérez Estévez na alcaldía. O bastón de mando estaba nas súas mans dende o ano 1999. Marta Giraldez convertíase na primeira muller alcaldesa deste municipio grazas ao apoio do BNG. Con todo, o nacionalista Xoán Manuel Vázquez sevillano non entrou a formar parte do executivo local, polo que os socialistas gobernaron en minoría. Neste 2023, Marta Giraldez mantense á fronte da candidatura do PSDG, o igual que Vázquez sevillano no BNG. Quen renova a cabeza de cartel é o Partido Popular, apostando nestes comicios por Marta Lucio. Ademais, na localidade, a formación de ultradereita Vox ten intención de presentarse cunha candidatura liderada por Ana Nartallo. Pois temos xa toda a información enriba da mesa, así que imos co minuto inicial de cada un dos candidatos aquí presentes. Imos, en primeiro lugar, co minuto inicial da candidata do Partido Popular, por ser a forza máis votada no 2019. Ten vostede 60 segundos a aquela cámara. Moitas grazas. Boa noite, veciños e veciñas de Meis. Son Marta Lucio, son neste caso a candidata do Partido Popular para a alcaldía de Meis. Estou casada, teño unha filla, vivo en Paradela, traballo no sector cultural, dirixendo un museo, neste caso da Xunta, e durante 4 anos fun senadora pola provincia de Pontevedra. Que eu hoxe abra este debate está dicindo as claras, evidentemente, que o Partido Popular foi digamos que a forza máis votada. Nos gañamos as eleccións. O goberno cambiou simplemente porque dos grupos, neste caso que non gañaron, se xuntaron para gobernar. Agora, se vos me dades a vosa confianza, tentarei convencervos para volver a levar o PP á alcaldía de Meis. Que vos podo ofrecer neste caso? Fundamentalmente traballo, xestión, cercanía. Grazas, señora Lucio, completou xa ese 60 segundos que non chegan a nada. Imos coa candidata do Partido Socialista. Un minuto a aquela cámara. Pois moi boa noite, son Marta Giraldez, alcaldesa de Meis. Cando no 2019 cheguei á alcaldía, cando chegamos á alcaldía, nin pola cabeza se nos pasou o que nos íbamos a topar, e que apenas uns meses despois tivemos unha pandemia e que cambiou as prioridades do noso goberno. Puxemos por riba de todo as persoas. O noso Concello, o Concello de Meis, foi totalmente punteiro en atender as persoas. Ninguén estuvo solo, desde os nenos, que a ningún neno lle faltou as tareas escolares na casa, a ningún maior que estivo solo, ningún maior lle faltou a compra, lle faltou que o acompañasen, e aí estuvo o goberno de Meis.
E con eso conseguimos, a maiores, cando superamos a pandemia, levar a cabo moitísimas obras, moitísimos compromisos dos que tiñamos comprometidos con os nosos veciños e veciñas que estaban no noso programa electoral. Cumprimos máis do 80% dos nosos compromisos, fixemos unha revolución tanto en obras, como en saneamento, como en asfaltos, como en cultura. Puxemos en marcha con colaboracións cos colexios e cas AMPAs servizos básicos, como é o Plan Madruga, tanto no CPI como no CRA, como o comedor escolar no Colexio de Armenteira, e o fixemos cas nosas mans, no goberno máis austero da historia de Meis. Grazas, señora Giraldez, completou tamén xa o seu tempo. Imos co minuto inicial do candidato do Bloque Nacionalista Galego, aquela é a súa Cámara. Fai 4 anos fixemos unha promesa. Se o BNG dependía de nós, o PP non seguiría na alcaldía. Cumprimos o 100% o noso compromiso. Pero non solicitamos nada, non solicitamos ni un só cargo, ni un só soldo. Ademais, aproveitamos o noso voto para en todos os orzamentos facer melloras en todas as parroquias de Meis. Pista de Cuchín na Armenteira, Parque Biosaudáveis, a obra en Lantañó, a reparación e mellora da Casa da Cultura de Paradela, que aínda non se fixo. Pero do que verdadeiramente estamos orgullosas no BNG é de que gracias a nós logramos que non se subera un só imposto durante toda a legislatura. Tamén queremos parabenizar os veciños de Armenteira, porque tiveron a valentía de entregarnos centros de sinaturas que o BNG levou ao Parlamento e logrou algo que era impensável, que foi levar o punto de ITV dos tractores a Armenteira. Por estas cosas o BNG quere dar as grazas á veciñanza. Tamén completou xa o seu tempo. Primeiras mensaxes dos candidatos aquí presentes neste Contrastes Meis. Agora comezamos a falar, comezamos a debater, metémonos xa de cheo no primeiro bloque temático. Xa saben os candidatos que imos falar de infraestructuras, de urbanismo, de dotacións de servizos públicos e de atención ao rural. Arrincamos coa candidata do Partido Popular. Pregúntolle polas súas propostas e tamén se considera por un balance do feito, neste caso polo goberno do Partido Socialista nesta materia nos últimos 4 anos. Cando queira. Moitas grazas. Bueno, eu creo que en primeiro lugar o que hai que deixar ben claro é que as grandes infraestructuras feitas no noso concello están feitas polos gobernos do PP, neste caso, pois, durante as alcaldías de don Jorge e de señor Pérez Estévez. Eu creo que a gran infraestructura que necesita e que se demandou dende o primeiro momento por parte da veciñanza en Meis é algo que se vai facer e se vai facer gracias ao Partido Popular, por moito que se intente enmascarar unha realidade que non existe, que é o centro de saúde. Eu creo que os veciños e as veciñas de Meis teñen que saber, dende o primeiro momento, que ese centro de saúde se vai a construir grazas, repito, ao Partido Popular, porque quen primeiro levou esa necesidade a Consellería foi o Partido Popular. O primeiro, que neste caso tamén levou a un pleno unha finca, foi o Partido Popular, que, por certo, unha finca que a candidata, en este caso a alcaldesa de Meis, e además está grabado, dixo que era a súa primeira opción, pero que despois creía que non se podía facer ou construir nela. Está grabado, Nos simplemente o levamos como proposta ao pleno e o Bloque Nacionalista Galego, como a nós, entendía que daba igual onde se construíra o centro de saúde. O importante era construir o centro de saúde. Cando a alcaldesa de Meis foi axunto o conselleiro de Sanidade, faltou a verdade, e iso me parece moi grave, porque lle ocultou un acordo do pleno, donde mayoritariamente se había decidido ou proposto esa finca. Podemos decir ou non decir que nos guste máis ou que nos guste menos, pero o certo é que se lle ocultou á Consellería esa cuestión. Bueno, pois imos deixar que interveña tamén a candidata do Partido Socialista. Non tiña dúbidas de que a cuestión do centro de saúde iba a sair xa nos primeiros minutos deste debate. Cando queira.
Bueno, pois eu comparto ca candidata do Partido Popular que seguramente a infraestructura máis importante que se vai a levar a cabo no Concello de Meis nos vindeiros anos vai a ser o Centro de Saúde, pese ao Partido Popular, pese ás trabas e os atrancos que puxo o Partido Popular. E todo froito do traballo deste grupo de goberno e desta alcaldesa, porque me sorprende que diga a candidata do Partido Popular que gracias ao traballo do Partido Popular, cando en 40 anos pudo construir un centro de saúde, e fíxese vostede que lle entrou as ganas ao Partido Popular de construílo, cando nós, o goberno de Meis, nos diriximos durante a pandemia, vimos a necesidade de ter un centro de saúde porque o que temos non cumpría cos requisitos, e vostedes o que fixeron durante todo ese tempo para viñer a trancos, paus na roda. Se o Partido Popular, e xa non falo todo de vostede, falo dos de arriba, puxo todos os atrancos posibles, porque unha alcaldesa do Partido Socialista conseguiu en meses unha finca, unha ubicación correcta, idónea, podíamos dicir, a mellor ubicación para o centro de saúde, e vostedes les pareceu mal, e por eso aquel esperpento de pleno no que vostedes tuveron que votar a favor da proposta do equipo de goberno. Pero, como digo, eu veño a falar de futuro, porque non só compramos e puxemos a disposición dos Sergas unha parcela idónea na que xa se vai a construir o centro de saúde, senón que hai cosas máis importantes, ou tan importantes para o Concello de Meis, e que se o goberno de Meis, en 3 anos e medio, cunha pandemia de por medio, pudo conseguir unha finca para o centro de saúde, o que nos levamos no noso programa para a seguinte legislatura é buscar unha finca igual de idónea para construir vivendas sociais, que no Concello de Meis é unha carencia moi importante que temos. Hoxe mesmo anunciou o goberno de que vai haber cartos para comprar vivendas sociais, para poñer a disposición dos veciños vivendas sociais, e iso é o objetivo fundamental ou prioritario no noso programa electoral en canto a infraestructuras para o seguinte mandato, pero temos moitísimos máis. Pensamos nas parroquias, as infraestructuras van a seguir espallando por todas as parroquias. Este ano vai empezar ahora en unhas semanas unha obra de máis de casi 400.000 euros en saneamento nas parroquias de San Salvador de Meis e en San Martiño. Queremos levar o saneamento a todas as parroquias, sabemos que é moi difícil, que é moi custoso e que o mellor non vende tanto como o chapapote electoral, pero sí que os veciños que o teñen e que desfrutan dese servizo o agradecen. Pois imos tamén co candidato do BNG. Boa noite. O BNG non vai entrar en ninguna polémica. A nos valían todas as fincas, chegamos a optar por un referéndum. Aparte, es que para nos non é unha prioridade o centro de saúde. Estamos encantados que se faga. Dentro dun ano estamos absolutamente seguros que no cambio de xunta tendremos a Ana Pontón e teremos que falar con ela precisamente disto. Pero non imos a polemizar sobre o centro de saúde. Nos queremos personal sanitario, nos queremos médicos hoxe, non un centro de saúde que venas unha construcción para o futuro, que estamos a favor, non hai dúbida, pero nos interesa máis os problemas de agora. O que máis nos interesa a nos é intentar vender o que son estas infraestructuras. Vamos a intentar facer destes 3 bloques un bloque unitario, pero evidentemente seguindo, ya que estamos aquí, como debe ser, ¿no? Para nós, vamos a dividir estas infraestructuras e os servicios en 3 grandes infraestructuras. O primeiro, algo que sé que estamos de acordo todos, que va a ser o saneamento. Para nós va a ser agora mesmo a pedra angular deste proxecto. Pero non se pode engañar aos veciños, non podemos decir que van a ter todos a curto prazo un saneamento. Así que púsenme en contacto coas alcaldías de Tomiño, de Ponteareas e de Mondariz, precisamente polos tamaños, e me din conta que quizá de Mondariz é a máis a caída para este caso, e estivemos vendo de contratar unha cisterna mediante fondo de deputación e sino mediante licitación para facer un baleirado de todas as fosas sépticas e dos pozos negros. Aqueles veciños aos que non les poda chegar agora mismo a lei de saneamento, creo que necesitan unha cosa tan importante como un baleirado. Problemas de saúde, problemas incluso de dónde se tira e sobre todo porque estamos a falar de algo que é unha protección medioambiental e de higiene das propias casas. Temos feitos ao proxecto, porque nós non queremos vir aquí a dar ideas do que vamos a facer, sino xa proxectos feitos que o día que empezamos a gobernar xa poderíamos levar a cabo. Vemos quen pode solicitar este servicio municipal, como se pode solicitar, nos parece absolutamente fundamental. Bueno, pois xa estivemos a falar do centro de saúde, dese proxecto do centro de saúde, vivendas sociais, a cuestión do saneamento, imos escoitar que di a candidata do Partido Popular. Eu creo que o que un non pode facer é faltar á verdade. É fundamental que cando un que representar a todos e todas as veciñas non diga mentiras. E o centro de saúde xa estaba falado cos anteriores concelleiros de Sanidade. Entraba xa nunha das súas prioridades. O que non se pode facer é política coa sanidade.
E lle teño que recordar que cando foi a pleno esa parcela, vostedes se abstiveron. E cando foi a finca de Parga, fomos todos a favor. Pero tuvo que levar a un pleno esa finca porque lle había tirado abaixo o protocolo o Conselleiro de Sanidade. É dicir, puxo en perigo que se fixera ese centro de saúde. Pero non me quero ceñir só a eso. Eu estes días me estou reunindo con moitísima xente polas diferentes parroquias. E o que me di todo o mundo é que se abandonou por completo, e ven a colación das infraestructuras, o mantemento de camiños, viais, pistas de parcelaria. E vostede está falando tamén de saneamento. Estamos todos de acordo en que debería de chegar a todos os recunchos do noso concello. O que non se pode facer tampouco é que cando un empeza a gobernar, prometer e despois non facer. E se non, pregúntelle vostede á parroquia de San Vicente, concretamente en Zarcante, que vostede se reuniu cos veciños ao principio da súa legislatura e lle prometeu que se iba a facer ese saneamento. Pasaron xa 4 anos. Creo que aquí estamos todos de acordo en que hai que facer unha serie de cuestións. O que non podemos é, repito, mentir. Moi ben, bueno, pois estes asuntos que comentaba a candidata do Partido Popular, a cuestión de atención ás zonas rurais do Concello, tamén o mantemento das infraestructuras e dos servizos municipais forman parte tamén deste bloque. Poden ir por aí se queren os candidatos e lembrolles que estamos nun debate, así que síntanse libres de intervir cando consideren oportuno. Eu levo control dos tempos, así que non van ter ningún tipo de problema. Partido Socialista. Sí, en contestación ao que decía a candidata do Partido Popular, me foi moita gracia de... Isto estaba falado con anteriores alcaldes, con anteriores conselleros, non sei cantos, e conselleiros de Sanidade. Pero que raro que con o protocolo e o convenio solamente o firmaron con esta alcaldesa, eso porque esa alcaldesa e o seu goberno fixeron os deberes e un protocolo se firma cando hai unha ubicación, e que raro que no anterior goberno de 20 anos e no outro anterior de 20 non houbera unha parcela posta a disposición da Consellería. Se se firma un protocolo é porque hai unha parcela idónea, e isto se fixo con esta alcaldesa. Pero xa non vou entrar. O centro de saúde para min, e comparto plenamente o que hizo o Partido Popular, é moi relevante, moi importante, pero nós xa fixemos a nosa función, fomos á notaría e lle puxemos a disposición. Agora é competencia da Xunta, é absolutamente competencia da Xunta. A min efectivamente me importa que haxa médicos no centro de saúde, porque creo que ainda onte non había, e cando veo o conselleiro a firmar ese convenio, nin vostedes sabían que no centro de saúde non había médicos. Vostede que era concelleira e é concelleira do Partido Popular e os seus compañeiros acompañaron o conselleiro a un centro de saúde fantasma, sin ningún médico, aquel día que veo o conselleiro a Meis a firmar o convenio. Me daría vergonza a min que viñera un conselleiro do meu partido e non terlle informado antes que iba a visitar un centro de saúde sin un solo médico. E en canto aos camiños e viais, o que fixo este goberno foi priorizar os asfaltos, priorizar as limpezas. Todos os anos se limpa 2 veces os camiños e non hai ningún abandono. Vense facendo que se fai nun concello, como dicía o vídeo inicial, de 52 casi kilómetros cuadrados. É moi difícil de manter, os medios son os que son, pero o goberno de Meixo que está é onde se nos chama, sempre poñéndolle remedio ás problemáticas. E en canto aos veciños de Zarcande, sabe o que lle pasou aos veciños de Monte de Casa? Que se lles engañou en campaña electoral, igual que vostede intenta engañar ahora que a historia de que xa estaba falado co anteriores conselleiros ou do centro de saúde, se lles dixo en campaña electoral pasada que iban a... Isto foi como do parque acuático, que se iba a facer saneamento. Pero non hai depuradora onde mandar ese saneamento. Se lle vendeu un proxecto fantasma, e o que lle dixo esta alcaldesa foi: é imposible facer ese proxecto, porque ademais era consensuado que Ribadumia, e o alcalde de Ribadumia dixo que ese proxecto el non o facía porque era desproporcionado e inviable. E o que estamos agora tratando é falando con outros concellos para que se nos poña unha depuradora conxunta e poder darlle saneamento a quen non o ten. É imposible facer saneamento se non hai depuradoras. E a Xunta, sabe que fixo estes 4 anos en Meis? Invirteu 0 euros en depuradoras. Imos co Benega. Non vamos a seguir explicando o noso proxecto aos veciños. Vemos que empezamos a estar de acordo en que o importante son os médicos e o personal sanitario. Xa falamos do saneamento. A segunda parte desta triada de infraestructuras para nós va a ser a traída de aguas a todo o concello. Voltamos ao mesmo. Hai moitísimas causas que non van a necesitar estas traídas de agua, pero deberían ser municipais. Cada vez as privadas están tendo máis problemas e é unha forma de elevar o segundo servicio básico, saneamento e traída. Que propomos aquí? Sobre todo modernizar a rede. Hai que facer o estudo, rematar o estudo, que xa sei que se está comenzando, rematar o estudo, ver as fugas de auga. Hai unhas fugas de auga importantísimas,
es algo que común, se ve en todos os estudos de case todos os concellos, pero tamén é verdade que temos unha lei galega de prevención da seca que permite unhas subvenciones moi grandes para estas traídas. A que propomos nós? Unha vez que xa temos a traída e vamos ampliando, facelas racionalmente, de xeito que as llaves de paso vayan durante tramos relativamente cortos e cando hai unha avería que non teña que cortarse toda unha parroquia. De acordo que estos son moitos diñeiros, pero o BNG va a priorizar fundamentalmente estos servicios, saneamento e a traída de augas. E outra cousa, por onde comenzaremos? Por aquellos concellos que regularmente, fundamentalmente a finales del verao, que es cando máis afecta a seca, quedan sin agua. Estos serían as dúas primeiras partes e nos quedaría unha terceira. Unha terceira que para nós é bastante máis sinxela do que parece, que é dotar de fibra a todos os lugares do concello. Estivemos mirando se o facíamos sobre internet. No, vamos a intentar dotar de fibra a todos os lugares do concello. Sigue sin ser decisivo que no Salnés somos un concello moi importante pola nosa situación xeográfica e é porse de acordo con todas as empresas. Aquí xa non é que vayamos a un ente superior, diputación, etcétera, que nos poda axudar, obviamente, pero agora mesmo sí que debemos ser mediante algo que o BNG lle gusta moito, todo por escrito, todo por lexistro, todo por escrito, todo por lexistro, até que as empresas recoñezan que o teñen que facer. Estamos vendo en algunhas parroquias deste concello como temos Movistar, chamamos Telefónica Movistar, que é a que ten que facer as coberturas de fibra, como está facendo isto e, sin embargo, meses despois aínda están sen facer. Moi ben, pois, propostas para mellorar as telecomunicacións por parte do Bloque Nacionalista Galego, ao proxecto que segue a voltas do Centro de Saúde e tamén a cuestión dos saneamentos. Seguimos coitando máis propostas e máis iniciativas con Marta Lucio. Bueno, pois, eu creo que teño que seguir polo mesmo camiño, porque realmente é a infraestructura máis importante que ten o que necesita o noso concello. E volvo a repetir neste caso que non se poden decir medias verdades. Vostede acaba agora mesmo de ratificar que a visita que fixo o conselleiro para firmar o protocolo con vostede non estaba nin prevista, nin programada. O convenio, non o protocolo. O protocolo xa se firmara antes, foi o convenio. Me permite? Vale. Foi o convenio, o protocolo xa firmara meses antes, cando vostedes tentaron tumbarlo. No, nosotros non intentamos tumbarlo. Para nada. No, pero non lles quedou máis remedio que votar a favor daquel pleno cheo de xente que lles falar e argumentar, que estaban en contra dos veciños de Meis. Permíteme, neste caso, argumentar o que quero dicir. E é que esa visita non estaba programada, e vostede o acaba de recoñecer. O conselleiro, me permite un momentín? Gracias. O conselleiro visitou o Centro de Saúde e está dicindo que nese momento non había médicos. Había unha baixa dun médico, outro está de vacacións. Entón, se nós pretendéramos que o conselleiro fora un día que estuveran os tres médicos, pois hubésemos buscado ese día. Vostede agora mesmo o está ratificando. Pero despois, os veciños e as veciñas de Meis teñen que saber tamén, porque aquí non se pode botar balóns fora. E o problema dos médicos, que é un problema real e evidente, é unha cuestión estatal. E o sabe perfectamente. Non me faga así porque o sabe perfectamente. As prazas de médicos as concede o Estado. A Xunta está convocando o 100% das plazas que lle permite o Estado. E máis, está creando unha nova figura para poder readmitir médicos que se van a xubilar. Entón, non lle boten a culpa á Xunta. Bótenlle a culpa aos seus compañeiros que neste caso están gobernando e aos cales lle estou pedindo neste caso máis médicos e non llos conceden. Pois rematou xa o seu tempo, lembro os candidatos que de cuestións como a falta de médicos poderemos falar tamén de contado no bloque 3 cando falemos de políticas sociais. Digo máis que nada por ir aproveitando estes minutos do bloque 1 cos asuntos que tiñamos previstos. Seguimos falando, polo tanto, de infraestructuras. Marta Giraldes. Sí, vámonos centrar as infraestructuras, logo teremos tempo para falar dos médicos. En todo caso, a competencia, pero moi brevemente, permítame que lle conteste, moi brevemente, a competencia en materia de sanidade e de médicos lle compete a Xunta de Galicia. Que teñamos un goberno incompetente, totalmente incompetente, é culpa da Xunta de Galicia. E, mire, en canto a visita do conselleiro, o conselleiro, cando vai a visitar un concello, manda un programa e dice:
ás 10 horas no Concello e ás 10:30 visita ao centro de saúde. Se os incompetentes son vostedes que non lle avisan ao seu conselleiro que non hai... O que non está buscando rédito político. Non está buscando rédito político. Vostedes sí. Vostedes viven nun pobo que non se Vostedes enteran. sí. Vostedes viven nun pobo que non se enteran. Sí nos enteran. Levan sin enterarse 3 anos. Levan 3 anos sin preocuparse en que os veciños de Meis non tiñan médicos no centro de saúde. A vostede non había ni unha sola vez exixindo médicos para os veciños e veciñas de Meis durante estes casi 4 anos, e sei que para vostede non é importante, pero para a xente de Meis é prioritario. Mire, o que non lle permito é que non sexa unha prioridade nin para min, nin para o meu partido, que haya médicos nunha centro de saúde. Eu a vostede non lle vin non lle permito eso. Non lle permito eso, porque a preocupación creo que é conxunta. Nunca lle vin a vostede non teño que estar diante dunha manifestación nin diante dunha pancarta para que me preocupe que haya médicos. Vostede se vai a preocupar do centro de saúde porque lle interesa eso, pero que non é política. Pero que non haya médicos. Isto non é política. Continúa Partido Socialista. En todo caso, en canto a infraestructuras para este goberno e se seguimos gobernando para nós, é fundamental que nun concello tan grande e tan disperso como o Concello de Meis, con unha poboación envellecida, teñamos un centro de día. E nós, o que dicen ao principio, así como conseguimos unha parcela para o centro de saúde, nos vemos capacitados para conseguir e poñer a disposición da Xunta de Galicia unha parcela para construir un centro de día na que poidan estar os nosos maiores. Pero tamén é moi importante a humanización da rúa Jorge Casal Pintos, que é o acceso principal do colexo do CPI, que é onde acuden máis nenos do Concello. Temos concedido do Plan Ágora da Diputación de Pontevedra un proxecto de 50.000 euros que xa está encargado e se está realizándose, e para nós é fundamental humanizar para dotar de seguridade a entrada e a saída dos nenos do colexo do CPI, que é o centro máis concurrido de nenos do Concello. Para nós é fundamental a seguridade dos nosos nenos e nenas, por iso tamén, esta mesma mañá eu lle recriminaba a candidata do Partido Popular que tamén é moi importante como infraestructura a reparación do colexo, do tellado do colexo de Armenteira, tellado o que lle caen as tellas cando os nenos e as nenas están xogando no patio. Eu estes días me sorprendía ver ao Conselleiro de Sanidade pola Armenteira cando este goberno decenas de veces lle reclamou que, perdón, de educación, ten razón, ao Conselleiro de Cultura e de Educación que estuvo na Armenteira, pero sin embargo en 3 anos e medio non contestou nunca as demandas de que o colexo cai a cachos o tellado. O BNG va a seguir intentando exponer su proxecto. Estamos en este caso en urbanismo, servicios públicos. Creo que nos quedou moi claro que o gran inversión que vai a facer o Bloque nestes próximos 4 anos va a ser saneamiento, traidar de auga, máis dotar de fibra ao Concello. Aquí é onde se vai ir casi toda a inversión. Poderíamos facer máis cousas, pero sabemos que a totalidade casi vai ir nestas 3. Non somos partícipes de facer grandes obras, non somos partícipes de facer edificios que a nós non nos solucionan hasta que non teñamos solucionados os problemas básicos do Concello. Unha vez que os servicios básicos do Concello estén, podemos ir a maiores, pero o que non vamos a facer é deixar os servicios básicos apartados para solucionar unos problemas que en realidade non son básicos. Pero hai unha cosa que sí que me gustaría aquí meter. Dentro dos servizos, agora mesmo temos un problema coa basura, pero non é algo que eu creo que outro día quedou moi claro que nos parece absolutamente básico apoiar os recursos, non vamos a deixar, e o deixou moi claro o BNG, non deixamos en defensión, apoiamos totalmente a mancomunidade da basura até que non sexamos capaces de municipalizarla como opina o BNG, por aí non vamos. Pero é que sí que temos un problema. Reunirme no outro día cos sindicatos con isto do contrato da basura, e en este caso é algo sobre a mancomunidade. Creo que é xusto que dende os concellos nos preocupemos por isto. Despois desta reunión nos dimos conta que temos paralizada por un xuiz o contrato de basuras, o gallá que se xa solucionado, pero esa anulación a mí non me preocupa. O que me preocupa é o tema laboral. Entendín perfectamente a preocupación dos traballadores. Non entendían como non se pode facer unha revisión salarial unha vez que se fixo. Teñen o convenio laboral dende o ano 2016 absolutamente paralizado. Estamos en un momento de unha subida do IPC bestial. Os salarios van decrecendo. Un litro de leite, un litro de aceite costa moitísimo máis que no 2016. Por lo tanto, creo que é de xustiza aproveitar este debate para apoiar, como sempre fixo BNG, a todos os traballadores. En este caso, despois da reunión que tive cos delegados sindicais, este contrato está dende 2016 e creo que, disculpa, a os que estamos aquí, de onde quede a mancomunidade, que nos comprometamos a
unha subida do IPC, porque eles van a querer chegar a un acordo coa empresa, pero que dure solamente hasta 2024, de maneira que a partir de 2024 se lle faga actualización do contrato. Bueno, pois estou seguro que tanto a candidata do Partido Popular como a candidata do Partido Socialista han querer falar tamén dese contrato do lixo, pero será en todo caso logo da publicidade. De Contrastes Meis aquí en Canal Rías Baixas, imos xa coa segunda parte deste debate electoral, falando de economía, empregos, sectores productivos e turismo. Imos arrancar coa candidata á reelección polo Partido Socialista. Voulle pedir en primeiro lugar un balance da súa xestión económica no Concello de Meis durante os últimos 4 anos. Bueno, pois cando nos chegamos ao goberno do Concello de Meis, a verdade é que, bueno, pois que nos topamos con certas sorpresas, non? En canto a certas cuestións, nos topamos con demandas judiciais de, pois que se reclamaban pois proxectos que se habían encargado en campaña electoral, por certo, demandas que gañamos. E teño que recoñecer que a única sentencia que seu desfavorable de todas as que tivemos foi a do lixo, non? Que espero que en segunda instancia se nos dé a razón. E quero, agora xa que me pregunta, pois a colación do que dicía o representante do BNG, non? Para nós era moi importante sacar adiante o contrato da recollida do lixo. E efectivamente, pois eu me reunín varias veces, tanto co representantes, bueno, dúas veces a Mancomunidade, co representantes dos traballadores, polo tema deste conflito que están a ter polo tema dos salarios. Eu comparto cos traballadores que efectivamente teñen un convenio que está obsoleto, que non se recolleu, é certo que teño que dicir que esas bases da Mancomunidade na que non se recollía a actualización salarial, pois non as fixen eu como presidenta, xa viñan do anterior goberno da Mancomunidade, e é máis o tangal nos obligou a continuar con ese contrato a Mancomunidade, non? Porque xa, cando nos chegamos á Mancomunidade, pois xa estaban, pois as empresas xa se habían presentado. É certo que desde a Mancomunidade o que facemos é unha labor de mediación entre a empresa e os traballadores e os representantes dos traballadores. Me consta que hubo estes días unha nova xuntanza e que vai haber outra aproximadamente, e eu espero que se acade máis pronto que tarde un acordo. Efectivamente, o contrato da Mancomunidade é un contrato de 4 anos e que a partir dese momento nos novos pregos que se saquen, que tamén é certo que é voluntario, é certo que xa vimos no Concello de Meis que no seu día un Concello se saiu, non sei se vai a sacar un novo contrato cos 3 concellos ou non, ou cada... Disculpa, Marta, eles o que piden é que a Mancomunidade o poña como parte do contrato a partir do 2024. Eles queren chegar a un acordo con Valoriza para 2024. Están dispostos a chegar a un acordo? Me consta que están esta mesma mañá. E unha vez que cheguen, que cesa a Mancomunidade, por eso nos parece tan importante que dentro do Concello de Meis gobernemos quen gobernemos, que sesamos nós os que lles garantemos, porque nos parece de xustiza. En calquera caso, en relación con este bloque, me gustaría xa lanzar algunha das nosas propostas e en canto a economía, emprego, sectores productivos, promoción económica, o que tratamos, nos levamos no noso programa de incentivar que abran comercios e meis con bonificacións fiscais aos pequenos emprendedores. E tamén é fundamental a hora de medrar. É certo que o anterior goberno tivo unha mala decisión no seu día por tentar sacar os terrenos de Meis do polígono industrial Barro Meis, que agora xa desgraciadamente é polígono industrial de Barro, e é certo que é moi difícil que un polígono salga adiante cando ya temos outro urbanizado ao lado e mentre non se vendan todas as parcelas. O que fixo este goberno durante este mandato foi regularizar o polígono das Covas, que tamén estaba de unha forma totalmente alegal cando chegamos ao goberno, se fixo unha xunta de compensación e se fixeron os trámites necesarios para regularizar a situación dese polígono, pero o que sí queremos tamén é regularizar no plan de urbanismo os terreos da recta da Goulla, onde hai varias empresas que tamén, para que puedan medrar e instalarse novas empresas en esa zona. Pois primeiras mensaxes por parte do PSDG para o estímulo da economía local. Imos co candidato do bloque. Ben, como comentamos ao iniciar este debate, os 3 bloques, vamos a respetar, faltaría máis, pero para nós son unificados, non? Neste caso, nos aproveitamos as reuniones que tuvimos con a empresa M-Masa da mobilidade e queremos o que fixemos ali que se vexa que é o que quere facer o BNG. Outra vez facemos un contrato tripartito coa veciñanza, e é algo que levamos pedindo dende o século XX. En todas as reuniones, nas parroquias que tivemos cos veciños, é algo que se nos repite, o transporte público. Necesitamos un bus interparroquial. Iba a proceder a ler, pero non vos ides a librar, non vamos. Fixemos todas as líneas está presentado, fixemos todas as líneas de recorridos que hai, dividimos a parroquia en 3 partes, Armenteira solamente ten cabeza de boi, o que é a recta da Goulla máis importante aí con Paradela San Lourenzo, afecta tamén un pouco incluso a San Vicente ou incluso a San Tomé, e depois o centro. Necesitamos un bus interparroquial, aproveitando todas as cousas que temos. Se este bus interparroquial logra conectar, podemos ir entre todas as parroquias e aparte, tanto as vilas
porque temos unha curiosidade no Concello de Meis, e é que o PAC está, por un lado, en Cambados, pero depois tenemos área sanitaria en Pontevedra. Isto é unha cousa que... Sí, disculpa, Marta. Desculpa, que te interrumpa, comparto plenamente. O transporte é unha IVA moi grande que temos no Concello de Meis e en toda a comarca. E tamén teño que dicir que como presidenta da Mancomunidade fixemos varias alegacións á Xunta de Galicia, porque sempre dicimos que en materia de turismo competimos en desigualdade de condicións con outras zonas turísticas de España, porque aquí non temos transporte público que interconecte os concellos. E a competencia tamén en materia de transporte lle corresponde á Xunta de Galicia, certo que tampouco se nos contestou durante estes 3 anos, porque, bueno, é máis fácil casi chegar en AVE a Vilagarcía desde Madrid que chegar desde Vilagarcía a Sanxenxo, a Meis ou a Vilanova. Para nós é fundamental. Creemos que o Concello ten a posibilidade de facer, estamos falando de un bus interparroquial minibús, ollo, e agora veredes que non é soamente o bus, sino que o que fixemos foi ampliar máis. A segunda parte, porque senón non tendría ninguna razón de ser, sería unas sendas peonís de bici que vertebren absolutamente todo. Isto é bastante complexo. Este é o programa fundamental do BNG pola que percorrín a maioría de concellos do BNG, dende Carballo hasta Llariz, para ver cales eran. Tenemos que unificar dende o Monte da Croa e facer fundamentalmente 2 tipos de rutas. Unha ruta rupestre neolítico, é unha pasada, es que temos aquí todos a cantidade de riquezas que temos ali, e unificar as que temos. Nós estamos orgullosos da Ruta da Pedra de Auga, estamos orgullosos de Portapisón. O que vamos a facer é unificar absolutamente todos, disculpa para que me colle un pouco unificar absolutamente todo, de maneira que habería unha segunda ruta, e a segunda ruta é a ruta do Románico. Despois sigo no meu tempo, porque despois seguimos escoitando o candidato do BNG, seguimos falando de economía, emprego, sectores productivos, de novo Partido Popular. Moitas gracias. Bueno, o que sí estou vendo, que independentemente da discusión ou do fragor de diferentes ideas, creo que hai puntos en común independentemente da ideoloxía política que teñamos, non? Sobre todo tamén que incluso hai elementos que se están planteando aquí neste momento que creo que os levamos todos no noso programa electoral, non? Porque é un pouco o que estábamos falando, non? Que para poder incentivar a economía local, dentro do Concello, evidentemente, si se pode sacar algún tipo de axuda, evidentemente, nos, por parte do Partido Popular, estaremos encantados. Tamén, o que hai que facer é facilitar o trámite administrativo, tamén para que as empresas e os autónomos queiran instalarse en Meis. E despois, eu creo que hai un sector tamén moi importante, que é o do viño. Unha das cousas que nos demanda os veciños e as veciñas coas que estivemos, e a mí non me doen prendas decilo, é que se aceleren as parcelarias. Nos comprometemos neste caso a falar coa Xunta para que se intente acelerar esas parcelarias. Por qué? Porque é un sector, ademais, tremendamente necesario para a economía local. Incluso aí nos plantexamos tamén a posibilidade de establecer puntos onde se poida facer limpeza do que é a maquinaria química e incluso da propia maquinaria co que se utiliza a hora de ir a... Disculpa que te interrumpa, coa parcelaria, esta semana estive con Monse na zona de Armenteira San Martiño, está dividido en 2 sectores, e é con moito que máis atraso ten. Xa presentamos, tivemos unha reunión coa veciñanza de Armenteira de San Martiño en maio, en suyo presentamos a Xunta, estamos á espera da resposta, porque tamén nos queremos ser moi realistas, e como todos, gobernamos, e nós estamos convencidos de que nun ano vamos a ter a Xunta nós, e por lo tanto que se xa moi realista e decir, o facemos a parcelaria ou que se devolte, o sea, que se desafecten os terrenos, que volvan os títulos de propiedade. Me refiro que eso nos parece fundamental. Quedan un segundiño a candidato ao Partido Popular, por eso os quero aproveitar. Sí, perdón, non pasa nada. E despois, o que se falaba do comercio local, eu creo que hai unha cuestión bastante importante e que é un exemplo moi significativo do fomento da economía, que pode ser circular neste caso, que é de consumo de produto de proximidade. E é o éxito enorme que ten o galo de Corral de Meis, que é un produto noso de proximidade e que está chegando agora mesmo
a moitísima xente, máis este ano toda a demanda que hubo foi superior ao que había. Bueno, pois falábase por esta banda da cuestión das necesidades do sector vitivinícola no Concello de Meis. A candidata do Partido Socialista falaba anteriormente de incentivos fiscais para que se asenten máis negocios neste municipio. Volvemos con Marta Girández. Sí, pois comparto cos dous candidatos o tema da necesidade de, bueno, pois de dar un pulo aos procesos de concentración parcelaria. Fai apenas unha semana hubo unha xuntanza cos veciños, bueno, das Tres Nogueiras, que, bueno, que despois de moitos anos volvemos ao punto no que se estaba no ano 2013, porque agora, bueno, se van a meter as zonas de núcleo dentro do proceso de concentración parcelaria, pero é certo que os veciños ven con certa bueno, pues, suspicacia, non? Esta cuestión que xusto se lles cite agora, pues, tamén cando estamos en campaña electoral, e parece que é un tema tamén recurrente, non? Que despois de moito tempo de parálisis, e é certo que, pues, esta cuestión, este mes de setembro, en plena vendimia, pues, veu o presidente da Xunta de Galicia a visitar unha plantación, bueno, dun viñedo importante, dunha cooperativa importante da nosa comarca que hai no Concello de Meis, e efectivamente eu dixen, está moi ben apoiar o sector do viño, pero o sector do viño vitivinícola non pode medrar aquí no noso Concello se non rematan os procesos de concentración parcelaria, porque a xente non sabe onde ten que plantar. É fundamental, nun concello tan rural como o noso, pues, rematar os procesos de concentración parcelaria, e nos que están rematados, como por exemplo na miña parroquia, na nosa parroquia en Paradela, que se nos entreguen os títulos de propiedade, porque rematou o proceso hai unha década e ainda non temos os títulos de propiedade, o cual é un gran problema para a xente que compra e vende, que non ten ainda títulos cos que ir á notaría, non? E é fundamental. E comparto tamén co candidato do BNG, e nós tamén levamos no noso programa electoral, e mira que non nos lo copiamos. Durante estes anos nos fixemos un inventario de bens patrimoniais do noso Concello, e tamén levamos no noso programa electoral pues, facer unha ruta de bicicleta por todos os bens patrimoniais que ten o noso Concello. Efectivamente, descubrimos moitísimos bens patrimoniais, e tamén xa adianto que nesta próxima semana seguramente vai a empezar a obra dun elemento patrimonial que é un dos poucos que temos no Concello de Meis, que é o Peto das Ánimas que hai na parroquia de Paradela, preto da igrexa, que ademais vamos a mover de ubicación, vamos a colocar nunha zona menos perigosa e vamos a adaptar o entorno a un elemento tan patrimonial e tan característico e que poucos que hai, non, na nosa zona. Bueno, pois seguimos falando de iniciativas a prol do desenvolvemento económico, do impulso dos sectores productivos da localidade. De novo, señor Vázquez. Ben, Peto das Ánimas, Pedra da Valar, é que o estudo sí, é absolutamente espectacular, véndase dende a praia fluvial até Outero do Cribo e unificarse co campo de golf. O noso creo que é un pouco máis ambicioso porque é algo que elevamos, non é unha ruta, é unha ruta, aquí o BNG cambia a óptica. As rutas non son deportivas, temos un carril deportivo, que cando era xoven utilizaba moitísimo, agora non dou subido, e o que estamos facendo agora mesmo é mirar nos veciños. As rutas teñen que ser de mobilidade dos veciños, por iso nos, xa plantexamos, todo isto está plantexado a empresa, plantexamos a eliminación das alturas por mobilidade, distinción mediante colores e bandas, como se fai en moitísimos concellos, e que podan ser ou ben de bici ou ben peonil ou ben conxuntos, e despois unha sinaléctica de dificultades, de maneira que as persoas se podan mobilizar dentro do noso concello. Creo que Allariz é o máis significativo nesto, Carballo tamén é moi significativo, o rural de Carballo, e de xeito que con todo isto os turistas cando cheguen van a estar encantados e depois tendrán as súas rutas, pero para nós é a fundamentación ista. Xa dicen que este tema era bastante... As rutas son dúas, antes me deu tempo a neolítica rupestre, a segunda é a do románico. Estamos absolutamente convencidos que a riqueza románica que temos en Meis é mundial, non estou exagerando, mundial, e por eso nos parece absolutamente, deixando dende todas as nosas igrexas hasta a Gran Solla, que é obviamente Armenteira. Pero non quería, sin rematar este punto, nos queda un pequeño que sotase a demanda, que sé que me paso de tempo e o vou a desenvolver despois. Ainda ten 20 segundos. Pois entón, o deixo para despois mellor. E sei o que quería decir, que todo isto para Meis é fundamental para ter poboación. Vimos que estamos perdendo, xa veremos na terceira. E creemos que no Concello de Meis temos un problema enorme, que é a asesoría técnica. Os veciños chegan a asesoría técnica deste Concello con un problema e salen con 8. É algo que é espectacular. Ver chorar persoas polos problemas que crea a asesoría técnica neste Concello é algo que o BNG non está disposto a admitir. Bueno, pois agora si completou o seu tempo, imos de novo coa candidata do Partido Popular, seguimos falando desas iniciativas a prol do desenvolvemento económico da localidade.
Eu agora concretamente quería falar tamén do tema de turismo, porque creo que xunto con o sector vitivinícola, pois posiblemente ese xa un dos sectores que poidan xerar máis riqueza no noso concello. O turismo, evidentemente, está asociado á cultura e ao patrimonio, non? Eu creo que hasta daría para un debate só esta cuestión, ao mellor é porque por defecto de profesión, non? Eu estou tremendamente orgullosa da Ruta da Pedra de Auga, é unha obra que se fixo por parte do Concello de Meis e da Diputación no seu momento con un goberno do PP. Creo que estuvo absolutamente abandonado durante estes 4 anos, absolutamente, pero non só esa ruta, sino tamén porque eu só facer as camiñatas todos os días, as que levan, neste caso, entre San Martiño e San Salvador, os Muiños, concretamente desta parroquia, está totalmente abandonado, é dicir, se abandonou por completo. E mira, quería puntualizar tamén unha cuestión agora mesmo. Vos, porque nese momento eu, ademais, non era a portavoz do partido, se fixo unha catalogación patrimonial que, se superades un pouco do tema, saberíades que esa catalogación estaba feita xa para a Diputación de Pontevedra. É dicir, volvestes facer un traballo que xa estaba feito no Museo de Pontevedra. Estaba feito no Museo de Pontevedra fai xa 10 anos. Catalogado todo o patrimonio do Concello, incluído o etnográfico, casa por casa, piorno por piorno. Pero bueno, non me quero centrar neso. Eu, o que sí me gustaría neste caso é plantexar dúas cuestións, se mo permites. Quedanlle 10 segundiños. Pois é continuar a ruta que ven por Pontarnelas, é dicir, que nos poñamos de acordo os concellos de Ribadumia, de Vilanova e incluso de Portas, e seguir toda esa senda polo río Umia, e despois hai outra cuestión que tamén a mí me parece moi interesante, que é excavar o Monte da Croa, porque lle permitiría a Semana Santa de Paradela ter un aliciente máis para que a xente se acerque á nosa parroquia. Bueno, pois introducían os candidatos cuestións interesantes tamén dentro deste bloque, como é a cuestión do turismo, da cultura, do patrimonio, da enoturismo tamén, por exemplo, introduzo eu a cuestión do deporte, porque non deixan de ser áreas que non só dinamizan a actividade social e cultural da localidade, senón que tamén atraen ou poden atraer a máis xente ata o municipio, e iso tamén acaba repercutindo na economía local. Volvemos co Partido Socialista. Sí, nos xa falo tamén, xa me centro no tema de turismo. Nos pensamos que tamén é moi importante darlle atención a aquela xente que viaxa en autocaravanas, e no noso concello, que é un concello magnífico, ten zonas espectaculares nas que podelle dar un servizo a estas persoas que viaxan, non? E pensamos en establecer unha zona na zona de Armenteira, polas inmediacións do albergue, para que a xente que viaxa en caravana poida pernoctar nesa zona, e tamén na parroquia de Paradela, que temos 2 sitios espectaculares, tanto nas Seixas como nas Raceñas, pensamos na zona das Raceñas, que tamén sería un bo sitio para adaptarlle unha zona para que poidan pernoctar a xente que viaxa en autocaravanas. Pero tamén temos sitios espectaculares, e nese proxecto europeo que se nos foi concedido a Mancomunidade do Salés, no que, por certo, vamos a restaurar o 100% da Ruta da Pedra da Auga, vamos a restaurar non solamente as pontes, as balaustradas que están en madeira xa en mal estado, a iluminación, e vamos a restaurar 3 muiños, os que están na zona de San Martiño, e xunto tamén co bar da Ruta da Pedra da Auga, que, como sabedes, que tuvo que comprar o Concello, e que para a semana tamén eu creo que va a empezar ahora, porque xa está contratada e está facendo os levantamentos estes días para empezar a obra. Eu creo que hai que volver a dinamizar esa zona, e tamén é certo que os muiños hai que abrilos ao público, non hai que utilizalos para cenas privadas de políticos nin de ninguén, senón para disfrute de toda a veciñanza, porque eu ainda outro día entraba a visitar un muiño coa empresa que vai facer as obras e me sorprendía velo cheo de botellas de viño que ainda estaban aí de tempos pasados que é mellor olvidar. Para nós é tamén importante, en canto a Semana Santa de Paradela, a compra, e non lo demandan quen están traballando na Semana Santa desde fai moitísimos anos, que para a significación do Venres é necesario, se queda moi pequeno a zona do adro da igrexa, e é necesario comprar unha parcela polas inmediacións da igrexa, unha parcela rústica de monte, para adaptela tamén para facer como unha zona de auditorio e poder facer as representacións dunha forma máis cómoda, onde a xente se poida sentar e non estar
e non estar de pé. E tamén é moi importante en Armenteira poñer en valor a zona que temos por detrás do monasterio, a zona de Valdedeus, ata onde se topan os petroglifos, onde vamos a facer unha actuación tamén importante para poñelos en valor. Esa zona é unha zona que está se casa un pouco olvidada e que bueno, é unha zona espectacular e ademais pasear por aí en silencio é maravilloso. Hai un cruceiro que tamén temos que poñer en valor e creemos que esa zona sería o seguinte obxectivo, non? De revalorizar esa zona, poñela en valor, incluso restaurar unha fonte que atopamos soterrada naquela zona para que poda ser de disfrute das persoas que visitan Armenteira. Bueno, pois falaba Giraldez de caravanas, creo que Vázquez quería falar do taxi, se non me equivoco, non? Voy a aproveitar para rematar este punto. Primeiro, seguir coa óptica Benega. A óptica Benega xa vos digo que son estas rutas utilizadas para os turistas, pero son pensadas exclusivamente para os veciños. Que pasa? Que estamos absolutamente convencidos dende o BNG, todos os concellos de BNG, que cando os vecinos teñen un concello amable, os turistas disfrutan dese concello. Nos creemos que o maior gasto en canto a subvenciones que nos podan dar de traballo, temos que facelo en unha cuadrilla de traballo contratadas todo o ano. Estamos traballando para que facer unha cuadrilla que este todo o ano, e claro, non estamos falando de a ruta de Pedra da Auga, ni de Porta Pisón, ni de portos separados. A única maneira é unificar. Casi todo o noso forma de manter isto vivo é precisamente que non se estropee, e estamos absolutamente dispostos a manter estas cuadrillas. Para mí foi un espectáculo ver como funcionan en algúns concellos BNG estas cuadrillas, que son entre 3 4 personas, así, hai veces que se poden conseguir máis, veces que se poden conseguir menos xente, pero manden todo o ano, e xa así, o taxi de demanda. Para unificar todo isto, tiñamos os autobuses, estamos falando de sair un autobús, que por certo tamén me doeu en recoñecer prendas, estuvimos con xente de Vilanova para ver como funcionaba o autobús. E unha das cousas do taxa de demanda, isto sí que é de Pontevedra, exclusivamente BNG, foi ver que aínda así quedaban casas bastante anosadas da nosa propia ruta de bus, o Busto da Riba da Armenteira, etc. etc. E entón, os propios taxistas, nos reunimos cos taxistas e nos fixeron unhas rutas, traisen aquí unha das primeras que nos fixeron, por exemplo, a primeira ruta ten 22 km e 10 paradas, e a segunda ten 16,3 km e 11 paradas, está feita polo propios sector do taxi, de xeito que así poden ir baixando ou ben a conectar co autobús ou directamente en taxi. Son unos proxectos que están financiados pola Comunidade Económica Europea e o precio é moi reducido e además o sector de taxi está totalmente a favor deste proxecto. Bueno, pois escoitamos a proposta en referencia ao taxi, se lles parece os candidatos, deixamos que interveña a candidata do Partido Popular, pode intervir, xa saben todos vostedes cando consideren. Xa que sacábamos todos o tema do mantemento da ruta da Pedra da Auga, tamén lle podo preguntar a vostede se considera que melloras habería que facer nese lugar, aínda que a candidata do Partido Socialista xa adiantaba algúns deses proxectos que nestes momentos hai sobre a mesa. Outro día no pleno díxenlle que, por respeto aos veciños e ás veciñas de Meis, creo que non deberíamos de entrar en determinadas cuestións. Vostede entrou, pero eu non vou entrar. Non sei que se refire. Cando se está referindo á ruta da Pedra da Auga e a determinadas cuestións. Eu creo que os veciños... As cuestións de que topamos viño nun muiño cheo de botellas de viño moi antigas. A mí me parece relevante que un muiño público que se utilice para comidas privadas, me parece que son tempos que deben quedar no pasado e que non se pode volver a repetir. Vostede está entrando nun lodazal que ao cal eu non vou entrar. Para mí non é un lodazal, é algo objetivo. Non vou entrar. Non vou entrar. A única realidade é que vostede nos está dicindo agora mesmo que van a arranxar esa ruta e levan 4 anos sin arranxala. Vale. Porque nos deron unha subvención europea, unha subvención europea agora. Hai operarios no Concello, vale, que poden botar unha man. Non hai luces, os operarios poden facer o mantenimento puntual, pero os operarios non hai cables. Pero por favor, se o sabe todo o mundo, se o sabe todo o mundo. Vostede sabe cantos operarios ten o Concello de Meis. O Concello de Meis apenas ten 5 operarios durante todo o ano. Si, tengo tempo parado, así que non se preocupe. Xa sabe que é un debate, pero tengo tempo. É que estou intentando responderlle eu agora ao que vostede estaba dicindo antes. Creo que a ruta da Pedra da Auga é un éxito impepinable. Lles guste ou non lles guste. E é un éxito do Partido Popular. E o que non se lle pode facer aos veciños e ás veciñas de Meis é que cando van a protestar
lle digan que esa ruta é do PP. Non, esa ruta, Pero que lle dixo? mo dixeron veciños. Esa ruta, se alguén lle dixo eso, escoite, aí, como dice vostede, faltaba a verdade. En ningún caso, o que fixemos nós durante estes anos foi centrarnos en manter a ruta de Pera de Agua, por iso antes, cando o candidato do BNG falaba do tema de mantemento das cuadrillas, pero que temos unha cuadrilla da mancomunidade, nos reparamos os pontes que estaban todos floxos, reparamos os pontes, reparamos as pontes. Pero que manteron? O unha ruta, que rutas manteron? O importante é Ninguna. facela custa cartos, pero mantela custa moitísimo máis. E o Concello de Meis, como vostede sabe, Pero ten un orzamento limitado. Vostedes E o que sabe fixen eu que durante gracias estes a abrir 4 esa anos ruta é como e facer presidenta a oficina de turismo arriba que a fixo o Partido Popular, o Concello de Meis pasou a ser o municipio despois da Guarda máis visitado da provincia de Pontevedra. Pero que me está falando vostede? E vostedes nin a coidaron. Pero en 4 anos. O que fixo o goberno, este goberno durante estes 4 anos foi o que fixo o anterior durante estes anos. E mantela con desbroces e mantela as cousas pequenas. É moi fácil falar, pero é moi difícil gobernar. Cando nós chegamos ao goberno, a ruta xa estaba destruída en aquel momento. Pues si me permite, neste caso, a candidato, parado, quedanlle uns 20 segundos. Dúas cuestións que tamén me parecen interesantes no tema do turismo, que ante a alta demanda que estamos tendo das diferentes rutas, incluída a variante espiritual, que tamén foi feita, neste caso, por os gobernos do Partido Popular, eu plantexaría a posibilidade, ou o noso partido plantexaría a posibilidade incluso, de intentar ampliar o albergue de peregrinos de Armenteira. Pero vostede tamén me está dicindo que pensan cambiar o peto de ánimas, pero vostede sabe o que é un elemento patrimonial? Vostede sabe que temos todos os permisos de patrimonio xa para facelo? Sí? Dende cando? Pois desde fai máis dun mes. Para cambialo? Sí, para movela, simplemente volio sacalo dun cruce de caminos onde é perigoso que un coche bata contra eles, pero que vostedes gobernaron 40 anos e o peto de ánimas eu creo que non restauraron. Pero o que habrá que restaurar é todo, non? Non só ese peto de ánimas, porque vostedes que acaban de facer, ou está dicindo que fixeron unha catalogación dos bens que ten o noso Concello, como están as fontes, como están os lavadoiros, como están os cruceiros, como está ese patrimonio, está ben? Para vostede está ben, non? Pois es parece os candidatos, aproveitamos estes últimos minutos, imos facer unha rolda un pouquiño máis rápida e xa marchamos de novo á publicidade, máis ou menos un minutiño para cada un dos candidatos. Sí, en relación ca ruta de Pera de Auga, o que lle contestaba a candidato do Partido Popular, que o que fixo o goberno de Meis durante estes 4 anos foi manter a ruta cos medios que ten, reparando as pontes, reparando os elementos que estaban moi estropeados, pero é certo que o que necesita a ruta é unha renovación integral, e é o que vamos a facer, que parece que non lle gusta a candidata do Partido Popular, con esta subvención europea que conseguín ao frente da Mancomunidade do Salnés e que unha parte moi importante de que lle corresponde a Meis, ou casi o 99% vai a ir á ruta de Pera de Auga, vai desde reparar iluminación, balaustradas, e os muiños. Despois de 4 anos. Porque a subvención non la deron agora. Volvolle a explicar a vostede. A subvención non la deron agora. En 4 anos o que fixemos foi mantela con desbroces e cousas puntuales. Todas. En segundo lugar, o que en canto ao tema do peto das ánimas, o que fixemos foi pedir un permiso, vámoslo mover por un historiador, vostede que é da profesión de Ría de Sabelo, se pode pedir permiso para movela uns metros para atrás para que non este nun cruce de camiños co perigo de que un coche non lle gusta a vostede que repare o cruceiro das ánimas de Paradela cando o seu partido gobernou 40 anos e non o reparou. Pois si, o vamos a reparar nós e vai empezar a obra para a semana que ven. En canto aos elementos patrimoniais, efectivamente, Meis ten moitísimos elementos patrimoniales. En estes 4 anos reparamos un cruceiro, reparamos o lavadoiro de Vilanoviña, tamén na parroquia de Paradela, que estaba soterrado debaixo da maleza, nós o desbrozamos e o reparamos 100%, está aberto para todos os veciños de Meis. E presentamos agora outro proxecto para reparar outro San Vicente de Nogueira. Evidentemente, os recursos son limitados, temos que ir pouco a pouco, pero nós xa fixemos bastante máis en 3 anos e medio que vostedes en 20 e outros 20. Nos non entendemos zonas, non entendemos rutas, nos gusta muitísimo a ruta da Pedra de Agua, creo que nunca negamos, faltaría máis, que a fixo o Partido Popular, sí, é certo. Deberíamos renovar, me lembro de aquel compañero Celso que tanta cousa tiña, pero sí, a fixo o Partido Popular. Pero BNG es que non entende as rutas, o que entendemos é o que decimos, mirar exclusivamente polo veciños, facer esta ruta peonil, ciclista, con unha sinaléctica de dificultad de ocio, de deporte, etcétera, de uso veciñal, de xeito que esta ruta
comeza en Paradela, xa dixemos, e remata na Armenteira. Son rutas que se abren, en este caso, por 3 espacios, e unha é a románica, outra é a rupestre, e unha terceira é a que vai intentando unificar casi todas as casas para que os vecinos se podan mover por elas. E para nós sí que é fundamental gastar en todo isto e manter a ruta dende o primeiro día hasta o último. Dende o primeiro día hasta o último. Necesitamos unha cuadrilla. Que pasa? Que hai unha forma de pedirlo, tenemos unhas axudas que poden ver da Xunta, poden venir de Europa, etc., etc., ou senón o Concello de Meis debe resolver os gastos en outro lado para poder conseguir isto. Necesitamos ese mantemento diario, que é como se fan as cousas. Pois imos coa derradeira intervención neste bloque do Partido Popular. Lle dou totalmente a razón e comparto totalmente o que está dicindo o candidato do Bloque Nacionalista Galego. Eu, repito, será por defecto de profesión, eu me comprometo que si hai algo, é todo importante, evidentemente, pero se hai algo que a mí me interesa, que a mí me produce ou me vai producir, se nos gobernamos digamos, con unha satisfacción persoal, é poñer en valor todo ese patrimonio, como moi ben deste cultural que ten o noso Concello, patrimonial, porque si é certo que temos posiblemente das mellores manifestacións do románico que existen na nosa contorna. É máis, a mal chamada Capela de Mosteiro é unha igrexa dun mosteiro. Non é unha capela, non? Pero eu entendo que ademais de restauralo, hai que poñelo en valor e, sobre todo, darlle a todos os turistas que veñan ao noso Concello esa posibilidade de poder visitar diferentes espazos de Meis. E me parece moi importante, se me permites tamén, porque a alcaldesa se enfadou moito porque me acompañou a directora xeral de Turismo da Xunta a Semana Santa. Eu non me enfadaría, primeiro porque é amiga miña, e veu a miña casa, e me acompañou neste caso. Bueno, pois agora facemos, se lles parece, un alto no camiño, segunda parada da noite, e continuamos no Contrastes Meis. Derradeira parte deste Contrastes Meis aquí en Canal Rías Baixas. Imos falar neste treito do programa de políticas sociais, de igualdade, de demografía, de transición ecolóxica, de participación cidadá e tamén de transparencia. Comezamos, se lles parece, os señores candidatos e candidatas coas cuestións das políticas sociais e tamén da igualdade, e comezamos co BNG. O BNG vai a intentar expor, como fixemos, unificando os bloques, para ver a importancia que para nos ten, bueno, tanto a transición ecolóxica, es que a transición ecolóxica e a igualdade, o BNG non entendemos nada sin iso, o sea, despois intentarei desenvolver con máis razón. Hai unha cosa que me está gustando deste debate, e es que somos realistas, nos pelearemos, pero hai unha cosa que me está a gustar, e es que vemos que coincidimos en moitas cosas porque somos realistas, non estamos propondo grandes obras que non se podan levar a cabo e que o único que provocan son dor na veciñanza cando ve que non se leva a cabo. Por que digo isto? Porque este punto, o primeiro é facer un centro de día, o teño aquí en mayúscula para que non se me esqueza, e queremos explicar por qué. Co bipartito tiñamos conseguido un centro de día para a Casa do Escudeiro. Non podemos entender como nosos maiores teñen que ir fundamentalmente a Portas ou a Ribadumia. Estaba na Casa do Escudeiro. Nós creemos que debe estar na Casa do Escudeiro. Le collemos esta idea. O BNG está disposto a negociar a ubicación. Nos parece ideal a Casa do Escudeiro, pero estamos dispostos a negociar a ubicación. En máis, creemos que pode mandarse a outra parroquia para descentralizar o Concello. Pero, bueno, o que me refiro é que é innegociable para o BNG telo. Volto a repetir, en un ano, esperemos que teñamos a Ana de presidenta, e eu me acercaría para pedirle precisamente, vechedes que son dúas cousas, o que estou dicindo, saneamento, o sea, todo que é saneamento, traidar de hueso, máis este centro día, nos parece absolutamente fundamental. Despois, para fixar poboación, bueno, vos a fixechedes o traballo, e vou a ler os datos oficial del INE, del Instituto Nacional de Estadística. Para non facer ningún truco,
a mí non me gusta ler datos porque todos podemos facer trucos. O que facemos é datos oficiais, ler o 2020 e o 2023. Porque se leo o 2019 pode levar a engaño. Aínda nos concellos non se pode facer. E o 2023, exactamente, en el Real Decreto de 20 de diciembre de 2022, son os datos. Vamos a ver todos os datos da nosa contorna. Portas tiña 2.906 habitantes e ten 2.851 habitantes. Vilanova tiña 10.239 e ten 10.240. Meaño tiña 5.322 e agora ten 5.292. Meis tiña 4.754 e agora ten 4.735, como vimos aí. Pollo tiña 17.073 e agora ten 17.276. Ibarro tiña 3.622 e agora ten 3.637. Estos contornos, toda a nosa contorna, vemos que hai dous que crecen de poboación, Pollo e Barro. Teñen unha cosa en común. A cosa en común que teñen estes dos concellos é que son concellos BNG. É dicir, cando estamos falando do BNG, son os concellos onde crece poboación. Facemos concellos amáveis porque nos preocupamos das cousas da xente. A cambio delo, evidentemente, non facemos grandes obras porque estamos en contra desas grandes obras. Bueno, deixelle falar un anaquiño máis, casi un minutiño máis, despois botarei de novo a conta para que sexa equilibrado o debate. Introduciu o candidato do BNG, por exemplo, a necesidade dun centro de día no Concello de Meis. Imos coa candidata do Partido Popular, cando queira. Gracias. Eu creo que sí que estamos de acordo en que é necesario un centro de día en Meis, e incluso eu iría máis, se non se pode conseguir un público, a alcaldesa o comentou nos medios de comunicación que parece ser que hai unha empresa interesada en facer un centro de día no noso concello, pois exixirlle un número de prazas públicas, ou intentar exixirlle, neste caso, un número de prazas públicas. Eu creo que hai dous sectores fundamentais para tratar nesta materia, que a xuventude e a xente maior. Eu creo que tamén é interesante, ou debería de ser interesante, que puidéramos seguir, neste caso, un modelo que a mí me gusta, ou que considero que é interesante, que é o de Vilanova, que é as casas dos maiores. É dicir, que poidamos ter espazos donde esa xente maior se poida acercar ao longo do día. Incluso eu propoño máis, se realmente xa sabemos que se vai facer o centro de saúde, as tres casas dos médicos quedan baleiras, pois eu entendo que poderían ser, con unha pequena reforma, uns espazos perfectamente habitables para que esas persoas maiores se poidan reunir e estar xuntas, non? E despois tamén hai outra cuestión que me gustaría indicar, que é o que estabas dicindo, de que fixe a población. Eu estou bastante preocupada por esa cuestión, porque ademais a mí tamén me toca nas miñas carnes, porque eu teño unha filla de 20 anos que está estudando fora e me gustaría que seguira vivindo en Meis. Evidentemente era no seu momento que considero oportuno, pero creo que non estamos tendo a capacidade para facer interesante que a xente moza se quede en Meis. Entonces, temos que buscar políticas que lle permitan a esa xente entender que están cerca de todo e que poden seguir vivindo en Meis. Bueno, pois seguimos falando da necesidade dese centro de día. Tamén poña sobre a mesa a candidata do Partido Popular. Que futuro lle agarda ao centro de saúde, o actual centro de saúde, unha vez se construa o novo ambulatorio? Imos co Partido Socialista. Sí, bueno, eu xa no primeiro bloque adiantei que unha das nosas propostas é a cuestión de a necesidade de buscar unha ubicación para un centro de día. Non compartimos que sexa o lugar idóneo a Casa de Escudeiro, pero sí que o Concello de Meis ten lugares. Disculpa, sí. Pero dices que decimos a ubicación, estamos dispuestos. Sí, efectivamente. Pero sí que é prioritario para un concello tan disperso, con tanta poboación maior e envellecida, ter un centro de día. Teño que decir que tamén o que fixemos durante estes anos é incentivar todavía máis que os maiores acudirán aos talleres de estimulación cognitivas que se van polas parroquias, e se cambiaron incluso de ubicación para facilitarlle o acceso ás persoas maiores, e puxemos moi en valor o centro social da Casa de Escudeiro, o que acuden decenas de persoas maiores todas as tardes, de 4 a 8, e aumentamos a inversión na Casa de Escudeiro. Temos agora 2 monitoras que permiten que haya máis xente, non hai lista de espera neste momento. Acaban de estrenar durante estes días mobiliario novo, que lle puxemos
puxemos a disposición, porque o que estaba, incluso algún era de segunda manda, casa de alguén que no seu día cedera, e o que queríamos é que os maiores estén cómodos, e que consideramos que temos que seguir facendo durante estes vindeiros 4 anos e seguir aumentando, triplicamos durante estes anos nos orzamentos a partida de servizos sociais, e temos que seguir facendo. E para nós é fundamental, e unha cuestión que é moi importante, é que unha vez que se faga o novo centro de saúde, aí sí que non o compartimos co Partido Popular, é trasladar todos os servizos sociais do Concello a donde está ahora actualmente o centro de saúde, a traballadora social, a educadora familiar, a abogada do CIN cando está, a psicóloga, e incluso o ropeiro ou canto da Escudeira, que está na casa de Escudeiro, preocupando un espacio que sería preciso tamén para seguir prestándolle servicio aos maiores. En canto ao tema de fixar poboación, é moi importante, efectivamente, é moi difícil nunha zona rural como a de Meis, pois seguir fixando poboación, e por eso tamén propoñía no primeiro bloque a necesidade de vivendas sociais no noso Concello, que permitiría que a xente nova se quedara a vivir en Meis. Pero durante estes 4 anos, ou 3 anos largos, de verdade que teño que dicir que foi moi importante o esforzo que fixo o goberno de Meis en tratar de buscar servizos para que a xente se quede e se empadrone, porque hai moita xente que vive en Meis pero que non está empadronada. Puxemos e colaboramos cas AMPAs, a posta en marcha do plan de madrugadores, no CPI e no CRA. Fixemos unha obra dunha inversión moi importante para poñer en marcha o comedor escolar no cole de Armenteira, que tamén era un servicio fundamental para que a xente se quede en Armenteira, para que a xente leve os nenos a un cole rural, ademais un cole que é unha maravilla de colexio, porque con moi poucos nenos, e o que queremos é que a xente se quede no noso Concello. É certo que, que temos unha poboación envellecida, desgraciadamente a xente vai falecendo, pero os esforzos que fixemos para intentar fixar poboación foron moitos. Pois a necesidade de servizos para que o rural, os concellos rurais, como é o caso de Meis, son necesarios servizos, tamén a cuestión da vivenda, propostas tamén en materia de vivenda. Seguimos co candidato do BNG. Vemos que o gran problema normalmente é a poboación, incluso por unha cuestión egoísta, non se importaría chegar aos 5.000 habitantes, por unha cuestión egoísta, hai que ser así, pero sobre todo porque queremos que un Meis vivo. E aquí o BNG volve a enfadarse. Está sendo un debate, pero temos que solucionar o problema coa asistencia técnica do Concello. Estou falando da asistencia técnica do Concello. Os nosos veciños van ali, salen con máis problemas, salen desesperados. É imposible cambiar unha tella neste Concello. Van a pedir unha para facer e din, voume a outro Concello. Lles tardan mogollón. Temos empresarios que se negan a facer nada en Meis porque din que é imposible ir ali a esa asistencia técnica e, además, que salir con problemas. Non podemos ter unha asistencia técnica que, en vez de mellorar a solución, o que fai é empeorar a solución. Iso nos parece... Isto é algo repetido en todas as parroquias, con todos os veciños, e non quero contar casos particulares porque algunos son absolutamente sangrantes. Pois imos coa candidata do Partido Popular. Pues, volvo a repetir que creo que en esto estamos todos de acuerdo en que esas políticas sociais son necesarias para incentivar, repito, que se pueda seguir quedando xente aquí, incluso pues, intentando traer maior número de población. Si é certo que tamén axuda moito pois, o que estamos falando, non? Que tanto dende un concello como por parte dunha autonomía se lle den facilidades a xente xoven pois, para seguir vivindo nese sitio. Por eso tamén no noso programa levamos o da vivenda social, ou polo menos a posibilidade de que haya esa vivenda social. Tamén me parece moi interesante o mesmo que comentaba a alcaldesa, as iniciativas que tamén que se poden levar a cabo, pois, eso, da gratuidade da matrícula digamos que nas escolas infantis de 0 a 3 anos. Eu creo que entre todos, e isto creo que non ten nada que ver con política, temos que ser capaces de, repito, sobre todo a xente xoven, facerlle entender que Meis está cerca de todo, que moitos dos que estamos aquí, ou algúns dos que estamos aquí, vamos a traballar a 40 ou 50 kilómetros todos os días e seguimos vivindo en Meis, ou incluso pues, podes estar noutro sitio, e que é digamos que un concello que está próximo a todo, porque ademais, pues, digamos que as diferentes infraestructuras que se foron facendo ao longo dos anos permiten que Meis, eu que nunca entendín é por que, como ben decía Xan tamén, a xente xoven marchaba a Barrantes ou a Barro a comprar, non neste vivenda me refiro, e en Meis, pois, ao mellor, pois,
tamén temos que pensar en facer unha modificación do pexón para poder facilitar a construción de vivenda, non só social, sino tamén privada, e que a xente se quede no concello. Cando queira. Sí, comparto o que acaba de dicir a candidato do Partido Popular. É necesario facer unha modificación de pexón, porque o pexón realmente se fixo dunha forma catastrófica no pasado que impide que o Concello siga medrando, non? E en canto tamén me falaba da gratuidade da escola infantil, bueno, pois esta mesma mañán no pleno acabamos de aprobar unha petición dunha subvención dun programa da Diputación de Pontevedra, o PON 2030, para que vaya a conlevar, se non la conceden, e agardo que sí, porque a verdade é que traballamos moito no proxecto, que a poder ampliar o número de prazas da escola infantil, que é outra IVA que temos a escola infantil, afortunadamente sempre chea de, bueno, pois a tope de nenos e de nenas, de bebés que van a ela, e é preciso ampliarla nunha aula máis, que é o que vamos a conseguir se nos concede esta subvención. E sí que é certo que hai que traer a xente a que xente nova, sobre todo, se quede no rural e se quede no Concello de Meis, pero unha IVA moi importante, e xo falei antes e volvo a reiterar, é o tema do transporte público, porque hai unha gran diferencia entre a xente que vive nun Concello como Meis, por exemplo, coa xente que vive nun Concello como Barro. Por que? Porque Barro é a área metropolitana de Pontevedra e Meis non o é. Hai unha diferencia moi importante. A Xunta de Galicia se ten que implicar en que haya un transporte comarcal na nosa comarca que nos permita movernos por os distintos concellos e que a xente que viva no Concello de Meis non teña unha diferencia de condicións a hora de pagar cando colle un autobús por vivir nun sitio ou por vivir no outro, e iso é unha IVA moi importante que ten o Concello de Meis. E en canto ao tema da asistencia técnica que decía pois o candidato do Partido Popular, é certo que... Do Bloque Nacionalista Galego. Perdón, do Bloque Nacionalista Galego, disculpa. É certo que, bueno, pois que comparto que sí que a mí me chegan tamén como alcaldesa as queixas dos veciños e das veciñas, o que trata esta alcaldesa é de mediar e de buscar solucións cando, bueno, pois que a xente se queixa e non é polo empecinamento que teño cada vez que temos un problema e cada vez que un veciño nos traslado... Lembra para abrir unha investigación, porque temos unha polémica e nós nunca criticamos o técnico, porque as respostas que lle deu a poboación non as admito. En ese caso, o que vostedes sacaron na prensa que falaban dunha obra que viña feita do anterior goberno e falaban que diante da alcaldesa se falaba, e a alcaldesa non era alcaldesa en aquel momento, era un membro da oposición, igual que vostedes. Asfaltáchedes a estrada e en ese momento os veciños falaron con el. O asfaltou o anterior goberno? No, o asfaltado que fixechedes donde deixaron as pedras en Guimeráns, o asfaltado que fixechedes se fixo en abril, unha cosa así. Pero o asfaltado que fixemos non sei pola parte alta de Guimeráns, non na parte baixa onde se forma o charco que vostedes decían. Claro, pero é que baixaba por aí e todo veu porque arriba había e lle avisaron e ao final tivechedes que facer a obra baixo para solucionar o problema que él decía que non existía e a xente estaba moi enfadada. Nunha obra que viña feita do anterior goberno e solventamos a problemática. Os vecinos falaban de que fuches ti con él e que él se quedou cos veciños, e lle decían os veciños eso, e me decían os vecinos, es que non hai dereito, e despois hai moitísimos casos en Meis, de que estás generando problemas. En calquera caso, teño que decir que o Concello de Meis é un concello, de feito, fai un ano ou dous se publicou un dos concellos rurais no que máis licenzas estaban a pedir. Eso quere dicir que é un concello atractivo, que a xente lle gusta vivir e construir en Meis, porque temos que, aí compartimos os tres, que é un concello realmente espectacular, e seguramente o que teña que facer o concello é ampliar a oficina técnica para darlle solución. E teño que dicir tamén que pode ter moitas eivas, pero que sí que ten o Concello de Meis é un concello rápido a hora de dar licenzas. Outra cosa que surja problemas con unha concreta, pero cando nos propoñemos desde que entra un proxecto para dar unha licenza, o tempo de resolución, se non hai ningún problema de por medio, é realmente curto en relación con outros concellos. Bueno, pois introducimos agora máis asuntos tamén a debate, falamos tamén de cuestións relacionadas coa transición ecolóxica, coa eficiencia enerxética, asuntos que nestes últimos meses marcaron e seguen a marcar a actualidade. Candidato do Bloque Nacionalista Galego. Sí. Coa transición enerxética, evidentemente marca a actualidade e o BNG é algo que o temos absolutamente. Traíamos aquí algunhas cousas para que se vexa que o BNG non é cando chegan as eleccións. Isto é a nostra propostas que tiñamos no ano 2020, non? Enerxía eólica sustentável Suste Galega. Tamén tiñamos, para que o poña ben, non ao Parque Eólico do Monte Castrovel. Por que me refiro a isto? Porque é algo que nos va a vida nelo. Meis
pode ter un problema agora con unos eólicos que se queren implantar no Monte Castrobe, incluso tendo ali, e o problema nos preocupa moitísimo. Que pasa? Que non quería hablar aquí porque falamos exclusivamente de problemas do Concello e estes son problemas que nos supera con moito o Concello. El señor Luedas le coñeceu outro día que despois de 14 anos que si se podía facer unha transición, es decir, en la eólica que haya unha parte pública, nos opinamos ao 100% como es en Noruega, pero bueno, xa polo menos empezamos a chegar. Pero nos abandonan, queren que facemos unha colonia enerxética de Madrid e iso me preocupa moitísimo porque no Monte Castrobe nos queren destrozar o monte, igual que nos queren destrozar a eólica mariña. O goberno do Estado español sacou un tercer Real Decreto, el Real Decreto 20/2022, que nos artículos 22 e 23 eliminan a declaración de impacto ambiental, eliminan a DEA por unha afección ambiental que o único que ten que facer é unha empresa dar os seus datos privados e por último aumenta o espacio para instalaciones, de todos estos molinos e o único que mantén é a Red de Natura, pero a Red de Natura, ollo, do ano 2000. Nos van a depredar, Galiza vai a ser un sitio onde solamente vamos a ter muiños, tanto no noso mar como no noso monte. E faime moitísima graza porque, e isto é importante, faime moitísima graza porque Madrid, que é esa gran depredadora, ten 0 muiños e 0 pedidos. A riqueza é nosa, queremos que a riqueza quede en nos. Fala o candidato do bloque de cuestións relacionadas con enerxía eólica. Imos a ver que día candidata do Partido Popular. Home, é un pouco curioso que vostede fale de Rueda cando vostede me está dicindo que é unha cuestión tamén estatal e vostedes están apoiando un goberno do PSOE. O Bloque Nacionalista Galego non... Votamos en contra dese proxecto. Non, pero... Lle dimos ao goberno, tamén lle no goberno a Mata e voto máis contra que ti. Pois entonces, a ver, estamos sendo un pouco incongruentes tamén. Estamos sendo democráticos. Non, esta cuestión... Eu entendo que o Bloque Nacionalista Galego queira ou manteña esa posición, evidentemente. Nos entendemos, ou eu quero entender que o que hai que facer é convivir tanto ese tipo de iniciativas que poden ser ou xerar determinadas riquezas, porque tamén cando fala coas comunidades de montes hai unhas que din unhas cousas e outras que din outras. Eu creo que o fundamental neste caso é que se xere economía e riqueza para o noso concello, pero sempre dentro dos parámetros nos cales nos podamos mover de seguir mantendo, por exemplo, unha xenda como a Xenda 2030, neste caso. Se Galiza xa cumple por 8. Eu realmente, o que en este tema que estamos falando, eu creo que temos que ir tamén moito da manda desas comunidades de montes, porque elas poden facer moito, por un lado, manter limpos os montes, que iso tamén me parece moi importante, e despois eu creo que tamén hai que concienciar de explotacións forestais sostibles. Entonces, o Partido Popular de Meis, nesta cuestión, o que vai facer sempre é ir, repito, da man das comunidades de montes. E despois tamén, nunha cuestión que tamén me parece importante dentro desta materia que nos plantexamos, é o que estábamos falando antes, que para poder concienciar a xente e reciclar, hai esos puntos de limpeza que fan referencia tamén a ese sector tan importante e productivo como é o do viño. Bueno, pois falamos tamén coa candidata a reelección de medidas de eficiencia enerxética, de medidas a prol do medio ambiente, cando queira. Sí, en relación co que acaba de dicir a candidata do Partido Popular, en relación de ir da man coas comunidades de montes, eso foi precisamente o que fixo o goberno do Concello de Meis en canto se lle notificou a idea de facer o parque eólico no Castrobe. O primeiro que fixemos é xuntar as comunidades de montes, todas afectadas que confluyen no alto do Castrobe. Acabábamos de colocar ese banco tan famoso que visita tanta xente e que apenas custou nada e que é un punto tamén turístico do Concello de Meis. E, bueno, aquel se lles puxo a disposición tanto o asesor xurídico do Concello como falamos de contratar unha empresa que nos fixera un informe técnico, non? Logo, cada comunidade dentro do órgano directivo da comunidade decideu se seguir ou non seguir adiante, pero o Concello teño que dicir que sí que fixo alegacións en contra do parque eólico do Monte Castrobe. En canto á transición ecolóxica, e antes que falábamos ao principio da basura, non?
cando que falamos de se un contrato costa 1 ou costa X ou costa Y, é moi importante entrar en cuestións pequenas, e as cuestións pequenas é que o contrato da basura que nós temos agora supón ter no noso Concello máis contenedores de recollida selectiva, os amarelos os duplicamos, máis do 30% nos contenedores azules, e levamos facendo durante estes 3 anos pois unha campaña pois por parroquias, por lugares e incluso, e repartimos máis de 300 composteiros, máis de 300 composteiros individuales en todo o Concello de Meis, entre vivendas privadas, establecementos, ademais de poñer en marcha o composteiro comunitario que temos na Praza de España. Levamos a cabo pois tamén obras de eficiencia enerxética, agora mesmo está rematando unha na que se están cambiando máis de 400 farolas no Concello de Meis por farolas en baixo consumo, farolas públicas. Se está a levar a cabo unha obra importantísima de eficiencia enerxética que ademais era a instalación municipal que máis consumía era o pabellón municipal, que en canto cendías hacía plac, bueno, e cada unha das luces tiraba moitísimo por un sistema, por unha obra con unha eficiencia enerxética que vamos a pasar de un nivel do máis baixo que teñamos ao máis alto, e que ademais conseguimos para eso fondos europeos, conseguimos máis de 350 euros do PIREP para fondos europeos. E temos un proxecto tamén presentado no IDAE, estou convencida, ademais que non lo van a conceder, tamén para levar a cabo pois unha obra de eficiencia enerxética noutras instalacións que tamén consumen moitísimo, e cales son os campos de fútbol do Concello. Os 3 campos de fútbol, bueno, pois os focos do campo de fútbol consumen moitísimo, ademais de non alumear ben os que temos, e presentamos un proxecto de máis de 90.000 euros cada un dos campos de fútbol, o sea, son os 3, para levar a cabo esa obra que espero que tamén non sea, que se paga máis pronto que tarde. Pois imos facer unha rolda un poquinho máis rápida porque se nos está escapando o tempo. Engado as cuestións que nos quedan, a participación cidadá e a transparencia. Candidato do bloque. Ben, para rematarse con este punto, en transparencia y tanto en participación ciudadana me gustaría leer: acordo de transparencia, potenciarase e desenvolverase a transparencia dentro do ámbito da acción municipal, impulsarase a aprobación da ordenanza de transparencia e de modo concreto articularase a través da página web oficial do Concello de Meis, na que entre outros puntos se recollerá a seguinte información: orzamento de 2 últimos anos, actividade de concellos, resolución de alcaldía, actas de pleno, grabación de plenos, asenda pública, etc. Acordo de participación, potenciarase e desenvolverase a participación ciudadana a través de unha ordenanza de participación ciudadana. Manterase a periodicidade mensual dos plenos, separaremos os plenos das comisións, as competencias do pleno seguirán mantenéndose neste organismo colexiado, etcétera, etcétera. Por que queremos decir isto? Porque isto é como en a mili. Antiguamente, nas cartillas militares, se puña valor se lle supón, e se entrabas en combate, puña valor probado. Isto son asignaturas dos dous. Me refiro que o BNG, en este caso, ten probado. Non entramos a valorar, creo que debe ser as persoas deste Concello o grado de cumplimento. Non vou a entrar en ninguna polémica. Pero me refiro que o BNG, en Transparencia e Ciudadanía, xa o ten os deberes feitos. Perfecto. Candidata do Partido Popular. Bueno, pues, concretamente nesta cuestión que estamos a falar, sobre todo de participación cidadá, é un tema bastante amplio que non só ten que ver co administración, non, de facilitar. Unha das cousas que si nos están transmitindo moitas persoas é que debería de haber unha maior disponibilidade por parte de algúns, neste caso do Concello, para axudar en determinados trámites. Está moi ben o que é a cuestión telemática, pero sí que é certo, e volvemos ao de antes, temos unha poboación envellecida e está acostumada a ir ao Concello e que lle boten unha man non só para cuestións que teñen que ver co seu ámbito, sino incluso solicitando incluso información sobre axudas que poida haber por parte de outras administracións. Entonces, nos, ademais de fomentar esa administración telemática, creo que seguimos sendo un Concello onde o punto referencial ten que ser persoal e directo co veciño e coa veciña. E despois, si brevemente, que quedamos en tempo, brevemente. Para min, a participación cidadá tamén ten que ver con dous temas que tocamos un pouco por encima, que tamén a cultura e a educación, que tamén ten que ver coa igualdade.
Moi ben, pois escoitamos tamén a candidata do Partido Socialista. Sí, eu creo que en esto estamos casi todos de acordo no que estamos a tratar. É certo que temos unha poboación envellecida que moita dela non sabe manexar as novas tecnoloxías e por eso no Concello de Meis nunca se lle negou absolutamente a ninguén axudalle a facer trámites administrativos. E máis, hai dúas persoas na planta baixa que se dedican casi exclusivamente a eso, porque a maior parte da xente de Meis vai ali a facer os trámites manualmente, a cubrir os escritos todavía a man e se lle axuda, pero que máis, a Mancomunidade do Salnés fai apenas 2 meses puxo en práctica e temos no Concello de Meis 2 días á semana arriba no local multiusos unha oficina con personal cualificado que tamén lle axuda a xente a facer ese tipo de trámites ou a manexar, a pedir unha cita para os Sergas, por exemplo, para unha cita médica ou a facer un trámite de consultar unha vida laboral ou de solicitar, é dicir, que estamos apoiando a disposición da ciudadanía todos os medios necesarios, sobre todo da xente maior que non é capaz de facelo nos seus domicilios, non? En canto ao acordo co BNG, é certo que, eu creo que temos un eivo importante, eu creo que o que tiña que mellorar o Concello de Meis é a páxina web, que sea unha páxina máis fácil de manexar, máis visible cando accedes e tamén unha das nosas propostas, non? Pero sí que é certo que nese compromiso que temos co BNG, os dous grupos levábamos no noso programa electoral o de retransmitir os plenos que non se retransmitían hasta no ano 2019, foi a primeira medida que sí, efectivamente, e iso teño aquí no noso programa electoral e é mellorar o sistema de retransmisión. Se puxo en marcha, pero agora hai que dar un paso máis, efectivamente. Efectivamente, agora hai que dar un paso máis e mellorar o sistema de retransmisión, pero sí que é certo que cumplimos con publicar na páxina web que temos actualmente a relación de bens dos concelleiros e concelleiras, as actas dos plenos, e que todo está a disposición da ciudadanía. Bueno, pois chegamos xa prácticamente ao remate deste Contrastes Meis, imos co minuto final de cada un dos candidatos e candidatas aquí presentes, xa saben, uns 60 segundos nos que vostedes se poden dirixir aos seus veciños e veciñas, unha mensaxe en positivo, unha mensaxe limpa, sen críticas ou acusacións aos outros candidatos. Comezamos polo candidato do Bloque Nacionalista Galego, ten vostedes 60 segundos. Menteira, San Martiño, Meis ou San Salvador, San Vicente, San Lourenzo, San Tomé e Paradela. Estas son as 7 parroquias que conforman o noso concello e dentro de cada unha delas os diversos lugares que conforman cada parroquia. Pois ben, os diversos gobernos de Meis gastaron casi todo o orzamento en un só lugar, a Plaza da Feira do Mosteiro e a súa contorna. Nós non o imos facer. Por lo tanto, se vostedes consideran que casi todo o orzamento debe ser gastado na Plaza da Feira e a súa contorna, non apoio no BNG, porque non imos a facer. Polo contrario, se vostedes consideran que o orzamento debe ser gastado nos diversos lugares das diversas parroquias, confíen no BNG porque saben que o imos facer. Grazas, señor Vázquez. Minuto final para a candidata a reelección polo Partido Socialista. Ten vostedes 60 segundos a aquela Cámara. No 2019 cheguei á alcaldía co compromiso e ca convicción de que había outro xeito de facer as cousas e agora, pasados estes anos no 2023, creo firmemente que o conseguimos. É certo que non foi fácil, moitos foron as cousas que pasaron, pero é certo que levamos a todas as parroquias obras, saneamento, cultura, levamos a cabo obras que estaban atrancadas desde fai anos, como efectivamente a obra da Praza de España, a subida a Arcos en Santo Tomé que se está a facer agora, conseguimos rematar ou facer desde o principio o Centro Social de San Martiño, levamos a cultura a todos os lugares do noso concello en pandemia, que co difícil que foi, e agora chegamos a estas eleccións, co compromiso acadado, co compromiso feito, aquel compromiso que era o noso programa electoral que deixamos na casa dos nosos veciños no ano 2019. Presentamos esta candidatura, a miña candidatura, composta por homes e mulleres, que son un fiel reflexo do que Meis, frente sinxela, cercana á cidadanía, representantes de todas as asociacións do Concello, e vamos a presentar seguramente o mellor programa e máis realista, porque agora chegamos no 2023, ademais de con ganas e con forzas, con experiencia, que é o importante. Grazas, señora Giraldez, rematou tamén o seu tempo. Minuto final para a candidata do Partido Popular, 60 segundos, aquela Cámara. Queridos veciños e veciñas de Meis, espero que durante este debate poderades coñecerme un pouco mellor, a min e as miñas propostas, que son as propostas neste caso do Partido Popular. Eu entendo que o Partido Popular é a única opción segura, fiable, demostrable de un bo goberno, dun bo goberno para Meis, porque as grandes infraestructuras deste concello están feitas polo noso partido, e eu o único que podo prometer neste caso,
e o dixen ao principio, é traballo, xestión, pero sobre todo cercanía e moita honradez. Nunca prometerei nada que non se poida facer, porque entendo que aos veciños e ás veciñas non se lle pode mentir. E eu creo, sinceramente, que o Partido Popular sempre xestionou da mellor maneira posible este Concello. Rematou tamén o seu tempo. Grazas aos tres por participar neste debate que dedicamos ao seu Concello, Concello de Meis, e sorte o 28 de maio. Así rematamos o debate desta noite, pero seguimos percorrendo as nosas distintas comarcas cos debates en clave electoral. Xa están a ver aí na súa pantalla. Maña martes, quenda do Concello da Illa, o mércores Contrastes Ribadumia e o xoves Contrastes Meaño. Temos unha semana, podo dicir xa, moi intensa, debates moi interesantes aquí en Canal Rías Baixas. Por certo, poden ver todos os debates na nosa canle de YouTube e consultar as datas de emisión de todos estes espazos electorais en canalriasbaixas.com. Graciñas.